Cando vexo eses festivais de diñeiro público, e vexo como a cada ano, non é só no de aquí, a pouco do festival, na vila que sexa, se piden voluntarios, mira, isto a min revéntame de tal maneira. Eu non vou a ningún festival que se pague con diñeiro público, que este pagando con cláusulas de confidencialidade a persoeiros, serán na súa casa, e despois chegue á túa vila e pretenda que a rapazada da vila vai a traballar gratis para outros xente que, a ver, é que a iso lle chamen nin cultura, nin mirar polo noso, nin mirar por Galicia, porque iso é unha relación laboral fraudulenta. Porque eses festivais despois igual poñen a un rapaz voluntario a ler códigos QR. Un voluntario non ten que facer cousas que son necesarias para levar adiante un festival. Se son necesarias, contratas xente, que para iso tes acceso ás 4 pesetas, que son de todo Dios. Eu non abriría a boca para dicir que eu miro polo meu país, cando permito iso, que entre outras cousas é moi perxudicial para os convenios colectivos do sector cultural. Iso fomenta a precariedade, porque se hai xente facendo o de balde, que van reivindicar os que queren cobrar por iso? Porque aquí en Carballo eu faleino con mulleres do meu tempo. Cando foi isto dicían, joder, ainda o din, sabes? E despois mandámoslle os nosos fillos que limpen a merda por onde pisan os influencers, que lle debe parecer vergonzoso. Vergonzoso. Iso non é ter conciencia social. Por iso digo, por exemplo, polo diñeiro no radar, vale? Pero aquí non pode haber voluntarios. Aquí ves, e se necesitas contratar rapaces para ler os códigos QR e traer auga da nevera para darlle aos outros, os de tal, contrátalos e págaslle, sabes? Non, contrátalos e págaslle, ou isto que é? Isto non se pode dicir, que o outro a min queríame denunciar. Falar contra un festival que dá moita vida a Carballo. Dallas a eles. Dormir de balde, comer de balde, sí, os pinchos na xamonería de balde, levar o premio,